Facendo uns quesitos por cada clase. Cada quesito forma parte dun gran rosco dos obxectivos, por exemplo, da contaminación, da saúde, da vida terrestre, da vida mariña. Este vai ser máis ou menos o resultado final do noso proxecto. Estamos facendo un collage da portada do Mago de Oz. Estamos pegando en o noso cartel unos corazóns que simbolizan a paz. O que fixemos foi coller o proxecto de centro, que este ano vai relacionado co cine, e facer un mosaico relacionado co tema da paz. Decidimos celebrar o Día da Paz empregando o sorriso de todo o alumnado do centro, dado que, debido ás condicións nas que estamos, hai prácticamente 2 anos que non se ven as caras e o sorriso é unha imaxe moi clara da paz. Enlazamos o tema da paz coas emocións. Entón, bueno, traballámolo todo ao longo de todo o ano, os rapaces van facendo diferentes investigacións, traballiños, están co collage agora da paz. Estamos trabajando algo del Día de la Paz, haciendo dibujos, decorando e estamos divirtiéndolo. O CEIP Isidora Riestra decidiu escoller como persoa de paz a Susana Rodríguez pola súa trayectoria como deportista paralímpica e pola súa calidade humana. Es médica e tiene albinismo e ganou a medalla de oro en triatlón. E lo máis importante es que en pandemia ayudou a las personas que tenían COVID a aprender a respirar. Eu son Lara Lars, igual que vos, tamén son galega e nací nun pequeno pobo que se chama Salgea de Caselas. Eu son arquitecta, pero dende pequena sempre quixen ser artista e tras moito traballo conseguino coa técnica do collage. Así que se queredes ver o meu traballo, podedelo buscar nas redes. Pero o importante de hoxe non son eu, senón esa obra tan fermosa que fixestedes entre todas e todos, titulada Cachiños de Paz, coa que demostrades que xuntando talento, traballo e soños, o mundo pode ser moito mellor. Quería mandarvos un bico a todo o profesorado, a toda a rapaceada de Poio e ao Centro Social Casa Rosada, por permitirme estar dentro de este proxecto.
Recordade sempre que a arte é unha ferramenta para buscar a igualdade, a felicidade e, sobre todo, a paz.